Os socialistas de Noia fixeronse eco dunha histórica demanda da veciñanza para dotar a ponte de San Lázaro dunha pasarela cuberta co fin de mellorar a conexión do barrio de San Lázaro co centro histórico. Hai unha barreira natural que é o río que divide dúas áreas importantísimas tanto comercialmente como administrativamente. De feito, o propio mercado de xoves e domingos está unido pola ponte. En consecuencia, isto é unha demanda generalizada prometida moitas veces e que nós consideramos que é dunha acción inmediata. Nós temos consultado e esta acción se pode realizar sempre que cumpla as condicións que establece Patrimonio na execución. É unha execución que non ten financieiramente un presuposto moi elevado, permite facelo con recursos propios. Ademais de facilitar o tránsito peonil e incrementar a seguridade viaria, especialmente no acceso do malecón de Cadarso, esta actuación suporía tamén unha mellora a nivel estético, coa integración visual deste elemento arquitectónico coa súa contorna. Facilitaría o acceso e a comunicación tanto destas áreas administrativas e comerciais con unha cuberta que permitiría cruzar o río nunhas condicións de comodidade para os cidadáns sin que se mollen no inverno. Todo o mundo que cruzou esa ponte e todos os cidadáns de Noia cruzamos esa ponte sabemos o que supón cruzar esa ponte en inverno, onde incide especialmente o vendaval e o vento. Se pode usar esta actuación para mellorar o aspecto visual e a integración dun elemento arquitectónico que está tan próximo a un dos valores máis importantes que temos nós como é o casco histórico.